O Partido Popular de Pontevedra aposta pola continuidade na súa candidatura de cara ás municipais do 28 de maio. Que lo que funciona no se toca. Lo que está funcionando, las cosas que creemos que están funcionando bien, no se deben tocar. Y, por lo tanto, la base de la lista electoral es muy similar al equipo de trabajo que he tenido en los últimos años. Nunca he escondido la satisfacción que he tenido con estos compañeros de trabajo de estos 4 años. Domínguez volve rodearse de dúas das súas persoas de confianza. Pepa Pardo é a número 2 e Pablo Fernández repite como número 3. A novidade atopámola no cuarto posto. Ana Isabel Vázquez cae da lista e substitúe a Guille Juncal. Ana Isabel y yo hemos trabajado durante estos 4 años muy a gusto, muy bien, y quiero decir que fruto de una reflexión mutua, como todos ustedes saben, ella tiene un puesto de responsabilidad en Santiago, hemos decidido conjuntamente, y ha sido de verdad una reflexión conjunta, que en este momento su etapa como concejala y en este momento tan importante, bueno, pues que debía de quedar aquí. Silvia Junco será o número 5 en lugar de Gerardo Pérez Puga, que baixa ata o 9. Martín Martínez continúa como número 6 e Juan Manuel Muñoz sobe ata o sétimo posto. A primeira cara nova atopámola no 8, Beatriz Rey, que fora presidenta da Asociación de Veciños da Parda. Os populares teñen actualmente 9 concelleiros na Corporación pontevedresa. No he hecho una lista pensando en quién me puede dar más votos o menos votos. He hecho una lista pensando en gente seria, de responsabilidad, muy trabajadora, con ganas y sobre todo que pueda participar en un organigrama de futuro para el Ayuntamiento de Pontevedra. Y creo que esto puede ser así y estoy convencido de que va a ser así. A empresaria Silvia Crespo, o secretario xeral de Novas Xeracións en Galicia, Iago Acuña, a docente da Universidade de Vigo Aroa Otero e o médico Jorge García completan os 13 postos da lista coa que o Partido Popular de Rafa Domínguez aspira a gobernar Pontevedra.